A Consellería de Infraestruturas e Mobilidade reforzará a seguridade viaria nun tramo de 400 metros na estrada C311 ao seu paso pola localidade, concretamente o treito que vai dende a estación de servizo á igrexa de San Bernardo. A actuación cun custe duns 270.000 euros prevé a construción de 3 pasos de peóns elevados, a reordenación dos aparcadoiros e o acondicionamento das zonas verdes existentes, ademais da instalación de novo mobiliario urbano. Estamos a falar dun treito prácticamente de 400 metros, un treito no que estrechanse os carrís de circulación para incrementar as beirarrúas, facilitar a accesibilidade, polo tanto a mobilidade, principalmente dos peóns, dos usuarios vulnerables. Tamén se executa unha nova beirarrúa por unha marxe e, polo tanto, estamos a gañar moito espacio para as persoas e, polo tanto, facer ese treito urbano pois moito máis humano. Tamén se executan pasos de peóns elevados, 3 pasos de peóns elevados, reordénanse os aparcadoiros e tamén se complementa pois con mobiliario urbano e zonas axardinadas pois para, como decía, facer unha actuación humana e segura. A titular de Infraestructuras aproveitou tamén a visita para anunciar que nos próximos meses se iniciarán as obras de iluminación na ponte sobre a ría e da mellora da súa contorna, así como tamén en Ponte Ceilán. Saben que está en proceso de prácticamente adxudicación en cuestión de días a nova iluminación da ponte de Noia, como embelecer, non, ensalzar ese emblema aquí no Concello de Noia con unha nova iluminación. Tamén a Ponte Nafonso estamos iniciando a redacción dun proxecto para mellorar a Ponte Nafonso e tamén a Ponte Ceilán. Temos un proxecto prácticamente ultimado para licitar a finais deste ano, que principalmente é actuar na varanda, pero bueno, noutros elementos tamén para a seguridade e posta en valor das pontes. O alcalde noiés Santiago Freire agradeceu estes investimentos no municipio, que se veñen a sumar a outras actuacións xa executadas por este departamento, como é o caso da senda peonil de Orro. Sempre que nos visita, a verdade é que ven cargada de boas noticias e de comunicacións moi positivas para o noso concello e, por tanto, lle estamos moi agradecidos por ese compromiso permanente co Concello de Noia e polo traballo que desenvolve ao frente da Consellería, que ademais agora se ve ampliada nas súas responsabilidades dende as últimas reestruturacións no goberno da Xunta.